gate and I yelled to the cabbie, "Yo home, smell you later." Looked at my kingdom, I was finally there to sit on my throne as the Prince of Bel-Air. Sígame, señorito William. Espera, déxame que che diga unha cousiña. Toda esa leria do señorito William non vai comigo, tío. Parece que estivésemos nunha plantación. Señorito William! Ten que haber outro xeito de dirixirte a min. Cal preferiría? Que che parece a súa alteza o príncipe genial? Señorito William, sígame. No. Will. Ei, tía Vivian. Hola. Que tal estás? Deixa que te mire ben. Dá a volta. A última vez que te vimos non eras máis que un picariño e agora mira para aquí, mi madriña, medraches e fixeches tú un home. Iso pasanos a todos. Ten razón, sí que estás enorme, Will. Non tanto como a ti. Contame, que tal a viaxe? Ai, a viaxe foi de merda, en primeira clase. Que foi alucinóxena, porque o avión... Non, de merda e alucinóxena non significan o que pensas. El, como diría, tivemos un voo excelente, sí. Tedes unha piscina só para vos. É unha cancha de tenis. Mellor que Falcon Crest, este tronco vai no tomar con moita calma. Un momento, fillo. Non. Prometemos a tua nai que virías para traballar, encarreirarte e aprender algúns valores familiares tradicionais. Papá, necesito $300. Hilary, xa chegou o primo Will. Que hai? Papá, necesito $300. Iso é moito diñeiro. Para que é? Cómpreme un sombreiro. Para que? Igual é para a cabeza. Quero participar na campaña de famosos para salvar o ozono este sábado. Van a estar Bruce Willis e Demi, Rob Love, Emilio Estevez ou Charlie Sheen, nunca sei quen é quen. Imos percorrer a cidade nun autobús para protestar contra a polución. E logo iremos á praia para facer unha fogueira. Que pasa? Eu non é que sexa un experto, pero pasear un autobús vello pola cidade e despois facer unha fogueira vai agravar máis o problema da polución, pareceme a min. Mira, se non fose unha boa idea, dubido moito que Whitney Houston a apoiase. Mira quen está aquí, Will. Ei! Quen é este? É teu primo Carton, non te acordas del? De nenos a xente pensaba que erades xemelgos, porque erades cuspidiños. Oh, hai cousas que nunca cambian. Como che vai, Will? Vaime moi ben, tío. Ah, Malcolm Xe. Sí, é o meu herói. Sí, foi un grande home, pero tanto como dicir que é o meu herói, a verdade... Ai non, e quen é logo? Pois meu pai. E Tom Jones é un fenómeno. Ai, sí, por suposto. Xa che trouxeron o smoking. Dime unha cousa, Will. Convidaronte algunha vez a unha festa formal? Pois mira, non sendo aquela do Palacio de Buckingham, non. O truco consiste en relaxarte, divertirte e se tes dúbidas, fai o que faga Carton. De acordo, tío. Ben, Will, pois ata cena. É un smoking ben xeitoso, Will? Oi, sí, é a última moda en branco e negro. Xa verás cando baixemos con eles postos. Poida que non nos tomen por xemelgos, pero aposto xa que nos toman por irmáns. Carton, ninguén terá problema en recoñecer que és un irmán.